Votos, sale como presidente Alberto Román Aldeira. Volvo a repetir que as portas están abertas para todos aqueles que queiran entrar. E, bueno, eu non vou estenderme moito máis porque, bueno, vamos a ver, eu xa explicamos un pouquiño aquí entre os meus compañeros a máis eu sobre o que, máis ou menos, o que fixemos durante estes 4 anos, é dicir, que xa está feito aí. Intentaremos mellorar todo o que se poda facer, evidentemente. E, bueno, nada, simplemente daros as gracias a todos e espero que, bueno, que si considerades que tanto os meus compañeros como eu, pois, considerades que estades ben representados, pois estamos dispostos a seguir traballando, pois, 4 anos máis polo móvil. Nada máis, moitas gracias. Teño que decir que hai socios que levan moitísimos anos sendo, bueno, apostando aquí e, bueno, e a veces, pois, tampouco igual non están máis informados, pero a veces tampouco é porque pasamos un poquinho do tema, é dicir, eu penso que un poquinho de pasota sí que somos todos un pouco, é dicir, se non nos afecta directamente como que pasamos un pouquinho, pero, bueno, sempre digo que, inda como é un negocio para a asociación de empresarios directamente non teña, vamos a ver, un sistema de económico rápido, pero, bueno, se os meus 12 euros valen para que se entre a feira, para que os comercios estén abertos, pois eu penso que todos é un pouquiño de apoio. Que ten moito valor, aí sí que dou a enhorabuena polo compromiso que tuveron, pero penso que hai que innovar. Cada vez pois, que se fai unha feira de primavera, a seguinte ten que ser mellor, con microactividades no pueblo, temos que empezar a innovar. Neste punto, sí que, bueno, eu penso que a feira de primavera tense que facer desde a asociación de empresarios. As subvencións do Concello teñen que vir para a asociación de empresarios. Non se ten que organizar desde outra asociación, evitando así duplicidades. Pódese facer, pero hai que facer ben. Hai que cumplir pois, unha serie de requisitos, e apretar un pouquinho, non? Vale, porque primeira fase, segunda fase, isto é un cachondeo brutal, vale? Entonces, construcción do centro de día. Outro día, pois, tuve o placer de escoitar as declaracións que dou a directiva actual na radio, e sí que, bueno, estou ao tanto, e sí que ten razón non, nese aspecto, eu non diría que non se fai por culpa dos políticos, non chegaría tanto alá, pero sí que hai proxectos, e sí que se pode facer na vivienda sociocomunitaria. Pois, temos que apretar un pouco, vale? Eu, o que penso nestas reunións, cando se fai unha reunión con a conselleira, cando se fai unha reunión con o alcalde, con a oposición, con quen sea, hai que facer un seguimiento desa reunión, vale? Porque estamos nun punto xa, que eu, vou por un exemplo, eu levo un ano medio traballando na igreja, iso parece unha... Vale, moitas gracias. Ao longo do ano 2018. Aprobación se procede das contas do ano 2018. Aprobación dos presupostos para o ano 2019. Rogos e preguntas. Preside a Asamblea doña Teresa Castro Rodríguez e actúa como secretaria do Manuel Amigo Ferreiro. Léese a acta anterior e queda aprobada sen enmendas. Toma a palabra a presidenta da Asociación de Empresarios de Santa Comba e fai referencia a memoria entregada aos socios, no que se detalla as xestións realizadas ao longo do ano pasado, polo que se limita a referenciar aqueles aspectos máis relevantes no transcurso do ano. Votos, sale como presidente Alberto Román Aldeira.